Política Lingüística, Valentín García, que sempre tenemos o honor de acompañarnos. Este ano é un honor para nós tener unha persoa de tan lonxe e que gustalle tanto a lingua galega e que hai xente en Xapón que está moi interesada en nosa lengua. Benvido e moitísimas gracias por estar aquí hoy. E o primeiro é felicitar os gañadores, a Lionel Rexas, con un conto moi preciosísimo, chamase Minnesota. É unha delicia leerlo, igual que Las Vetadas de María José López Sánchez, que é moi noso, porque representa de unha maneira o que é o Breogán, non? O que é a nosa alma. Publicado por un dos xornais máis antigos do país, El Progreso. Quero agradecerlle, por suposto, o xornal, tamén a política lingüística, e, sobre todo, o espírito que está detrás deste tipo de certames que apoian a lingua galega, que hoxe está, de novo, en perigo. Eu, cando lín a valoración do xurado, recibín unha satisfacción non só polo premio, senón porque aí valorábase a emigración. De aliados necesita de medios como o Progreso que de unha forma responsable, de unha forma consolidada, seria e con moitísimo impacto nos seus lectores e na súa consolidada tamén masa crítica que chega á realidade de Galicia todos os días por medio desta histórica cabeceira, pois que, dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística e da Consellería de Cultura e Educación do Goberno galego no seu conxunto, pois temos que estar tamén moi agradecidos de que nos den a oportunidade de colaborar e de aproveitar ese fío conductor, esa forma de transmitir non só información, senón contidos culturais, dándolle oportunidade moitas veces tamén a xoves creadores e creadoras que non o teñen tan fácil pois no mundo editorial habitual.